O dominó é un xogo formado por 28 pezas rectangulares nas que por unha cara está marcado e por outro que indican valores numéricos do 1 ao 6 ou algúns similares. As fichas póñense cara abaixo as mãos, repetíndose 7 fichas por xogador. Se sobran fichas, déixanse en reserva. O xogador que ten 6 dobre inicia o xogo. En caso de que ningún xogador teña esa ficha, comeza quen teña o 5 dobre, e así forman de forma descendente con todos os dobres. Se ningún xogador ten un dobre, comezará quen teña unha ficha con maior número de puntos, 5, 6 ou 4, 6, etc. Quen ten un 6 doble? Teño eu. Empezamos así, A partir dos extremos do xogo pódense colocar fichas, unindo as casillas libres do xogo que hai na mesa cunha casilla igual das fichas que ten cada xogador. Os xogadores poden colocar unha ficha por quenda, agás se teñen os dous dobles ou dous extremos. Unha vez rematada a quenda, o seguinte xogador que tira é situado á dereita do que perdeu a quenda. No caso de que un xogador non poida colocar ningunha das fichas, debe ir collendo das que están como reserva hasta que poida botar unha. Cando se esgotan esas, o xogador que non poida botar ningunha ficha ten que pasar. O xogo remata cando un xogador queda sen fichas ou cando todos os xogadores pasan a mesma quenda sen tirar. Nese segundo caso faise un renconto dos puntos de cada xogador. Por exemplo, unha ficha, 4, 5, valga a quen ten menos puntos gaña.